Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero pola súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar? Galicia Calidade.
Boa tarde. Imos proceder a entregar as categorías segunda división femenina e mini masculino de primeira división. Os equipos, por favor, a pista.
Calidade. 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 E se calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Non te vale, non te vas. Polo seu currículo non sei, pero polo a súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 E se calidade fose un lugar. Galicia Calidade.
melón! ¡Vamos, melonazo! ¡Fácil!
Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Non te vas. Polo seu currículo non sei, pero polo a súa foto... Ei, chavales, mirade a foto que me pasou Ana. A canteira non para. Ahora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Calidade. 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 Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade.